Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe temos unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñate. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis. Xa vedes, chegou o Nadal a Pulso Activo. Que tal estades, rapaces? Moi ben. Contentos, gustou a decoración? Que bonito está todo. Quedounos aí Precioso. o Está sitio todo moi chulo, precioso. sí, señor. Pois chegou o Nadal a Pulso Activo. Hoxe chegamos e estaba todo decorado, super bonito, verdad? Que bonito. Chegar aquí e ver todo este decorado, pois, non sei, é moi entrañable. Moitísimo. A min o Nadal gústame moitísimo. Pa min é super especial. Super máxico, todo precioso. Despois poñer o Belén, que tamén, había que ir buscar o musgo, íbamos todos os curmás cunha carretilla a buscalo, que agora me parece que está prohibido, que como te collan con el, pero non lle digan a ninguén, daquela fai moito tempo. Entón, claro, aquilo era unha revolución, porque aínda que estábamos os de sempre, era algo distinto. A orella, cara, ombreiro. Eso é. Movimentos suaves. Imos a quitar o frío do corpo. Arriba e abaixo. Eso é. Sí, señor. E, bueno, como a vedes, temos o plató decorado. Chegou o Nadal, unhas datas moi bonitas. Vestes que temos aquí ombreiros, o árbol do Nadal. Temos tamén as estrelas, temos o boneco aí de Navidad. O boneco. Temos máis estrellas Pois estrellas quedou que bonito nunca, eso, Gracias, Cambiamos, máis ou menos fai o mesmo que o boneco, máis E ou vos menos. xa decoraste as casas? Oh, por suposto. Home. Bueno, xa que estamos nestas datas, gusta vos o tema de agasallar? A min, Ou sodes máis de agasallar ou que vos agasallen? a min é que... Man na cintura. Que Papá Noel chega a casa faime moita ilusión. Eu son máis dos Reyes Magos. Home, claro, que é máis así, máis español. Bueno, O sea, eu sou máis tamén de Papá Noel, Pois o apalpador, prefiro que veño o apalpador a deixar unhas castañiñas. Cambiamos. E que deixe agasallos por nenos que o queiran. Na E miña pos casa maiores somos tamén. Dos Reis Magos. Sempre fomos dos Reis Magos. Pois Hombre, claro. Bueno, non era pequeniña non, porque Juntamos tamén me pernas. viña... Encántame que Anxo diga que é máis español cando, sabes, os Reis Magos todos saben que Jesús naceu aquí en máis Cuenca. apalpador. Anxo vai rematar sendo o Grinch despois desta clase. Cambiamos. Vai coller espírito de Grinch. Estrella, ti que gustache o A Nadal? mí gústame o Nadal, gustan os agasallos que mos faigan, pero ainda me gusta máis prepararlos pos máis, facelos. Así me gusta. Pois sí. Porque normalmente nos mercos que fago eu. Cellos e pulsos. E fixeches a carta, Estrelliña. Home, a carta E, xa bueno, vai e os alá. turróns que? Xa caeu algún ou non? A min o Hacia blando. dentro. A min o turrón blando. O bland, a min o mítico, vamos, o de... Non vou a decir a marca, pero xa sabes, cambio de pé, O de chocolate, non? o de chocolate. Vale. Ese que comes un cachiño e non podes jode toda a parar. tableta. O Ese. mítico non é o de chocolate. Hacia dentro, O mítico non é o de chocolate. Ai, bueno, Como non non? sei, eu... O mítico é o que ten un papel blanco por riba. Ai, o duro. É o duro. Que claro. Bueno, que imos a deixar de turróns, imos a traballar, imos a baixar precisamente os excesos do turróns. Nadal. Así que o que imos a facer é, imos a empezar aí cunha marcha. Imos a facer 2 exercicios de quecemento, vale? Imos aí en marcha. Aumentando progresivamente, eso é. Mira o boneco de la vida como se move, Por nada, aí que estamos. A min gusta así de bigote. Que a min gusta así co bigotiño. Se parece A Freddie mí tamén me Mercury. gustas É verdad, tú, é Estrella, verdad. con su modo. Guapa. Vale, aí me gusta. Ese bigote. Se bigote, pois non sei, dixen, vamos facer algo diferente. Pero que, pa fin de ano ou que? Claro. Ben. Efectivamente, sí. Imos ahora a abrir e pechar, vale? Aí, movéndonos, eso é, activando o corpiño pouco a pouco. El vai pensando, dalle. Don't stop me now. Xa vexo que en 2026 vais a coller Un coordinación, coordinación bárbara. Propósito de ano novo. Coordinamos. Coordinación. Cala a boca que xa vai coordinando mellor que a ti, Ah, isso é Ide imposible. pensando os propósitos, Ui, porque falaremos deso nos vindeiros días, Hai que marcarse algún obxectivo para 2026. Últimos segundiños.
Que ritmazo le damos. Vale, moi ben. Ben. Eu pensaba que non iba a ter tanta aceptación o bigote, pero a verdade é que gustou. Ai, gustoume moito o bigote do Anxo. Diferente. Ora non se ven moitos rapaces con bigote, nin homes, pero a min gustame. Eu penso que lle queda moi ben. Pero mira, que dá igual o que pense eu o resto. Con que lle guste a ele este a gusto, suficientísimo. Moi ben, unha vez que xa temos todo, imos a comezar. Ben, imos ao primeiro exercicio, que vai ser o de step lateral. O que imos a facer é o seguinte. Vou a colocar o pé dereito en riba, subo o esquerdo, baixo e volvo a subir, vale? Aquí un lado e outro, vale? Imos a facer este movimento 30 segundiños. Canto máis rápido, máis fluido é, vale? Entón, ímonos a preparar, imos a comezar metendo o pé dereito encima da banqueta, o pé esquerdo e dereito fora, vale? Imos 30 segundiños, preparados, listos, comezamos, veña. Aí, a moverse, a activar o corpo xa pola mañán, a primeira oriña. Eso Ai, é. que me mato. Non é tan doado, esa coordinación. Non é doado de Eu teño que facer. mirar para baixo para non matarme porque vexo que Eso é. periga a miña vida. Non chegamos a fin de ano, Ladiño, así, outro, activando o corpo. Veña que alguén hoxe nos remata a clase. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, moi ben. Os saltiños na banqueta dun lado a outro. Na subida á banqueta eu estaba vendo a gadaña da morte todo o rato e digo, mira, ou paro ou vamos a acabar mal. O boneco de Navidad está aí. Dale, con eso. E imos a comezar en breves, vale? E imos a volver a facer o mesmo. Por qué? Porque hai que repetir este exercicio 2 veces, de acordo? Ben, comezamos, colocamos o pé dereito e imos alá, veña, va. 30 segundiños. Eso é, ese ritmo, moi ben. Ai, mamá, me muero. Queima este Esto queima, que non? Me retiro a tempo, é unha victoria. Vamos, chicos, vamos a comprobar que estás facendo ben, veña. Veña. Segundos, 3, 2, 1. Vale, moi ben. Parei, e unha victoria a tempo tamén é unha retirada. No, mentira, ao fin ao revés, unha retirada a tempo é unha victoria. Pero xa non sei nin o que digo. Imos a coller o haltere. Na casa, se non temos haltere, collemos a garrafa de agua, por exemplo. Un saco de patacas tamén, como suelen decir. Un saco de patacas de 5 kilos. Ben, imos a facer agachamento lateral, vale? O que imos a facer é parecido a isto. Collemos o haltere cas dúas mans, o que facemos é flexiono cara ao lado, miramos que o xeonllo non sobrepasa a punta de pé, vale? Non vamos cara adiante. Vamos, é un agachamento, pero lateral. Este conta, profe. E flexiono cara ao lado e estendo a outra, de acordo? Levando o cu hacia atrás. Imos a empezar cara dereita. Co de 5, veña. Veña, imos A alá. propósito de ano novo, va. Collemos aire Ai. e soltamos. E cambiamos a un lado e a outro. Cu cara atrás. Espalda recta, o lombo recto. Eso é. 30 segundiños de traballo. E outros tantos de descanso. Cu cara atrás. Sempre para atrás. 3, 2, 1. Vale. Silvia subiu de peso e ao final os entrenos notanse, xa levamos un tempiño. Aí estou, mellorando día a día. Últimos segundiños, volvemos a coller o haltere e volvemos a comezar, de acordo? Retornamos aí. Imos ahora de novo cara ao lado dereito e imos alá, vamos. 30 segundiños. Miramos que ao mirar cara abaixo, se miro cara abaixo, teño que ver sempre a punta do pé, vale? Mirado ao frente mellor, unha vez que xa controlamos o movimento, levando o cu cara atrás, flexiono unha e estendo outra. E imos ca última. Vale, moi ben. Eu dixen, voume matar, vou ir ao meu ritmo, cada un que vai ao seu. Prefiro pasar o Nadal así, sen romper ningún oso.
O que imos a facer é traballar en isométrico e o que vamos a facer é mantendo a posición de cuadrupedia, estendo unha perna, recollo, estendo outra e recollo. Imos a facer este exercicio 2 veces 30 segundos. 30 segundos de exercicio, descanso e volvo a comezar, de acordo? Que, tío, xe ves descansado, non? Sí, nada, hai que quitar Nótase, os excesos navideños. Ben, as mans debaixo dos ombreiros, xeonllos separados ancho das cadeiras, elevo uns centímetros aí, e aí comezamos. Estendo unha, e recollo. Eso é. Eso, moi ben. Reparto o peso do corpo. Cada vez que estendo a perna, exhalo. E cada vez que recollo, inhalo. Moi ben. E última. Moi ben. Xeonllos ao chan, relaxo atrás. Mira, eu hoxe xa o sinto moitísimo, pero fixen o que puiden. Imos a repetir este exercicio de novo. Volvemos a colocar na posición de inicio. Levantamos xeonllos e imos alá. Exhalo. Cada vez que estendo perna, envigo cara adentro. Eso é. Moi ben, Estrella. Fíxate non elevar moito o cu, vale? Ai, o cu vai solo. O cu vai solo, verdad? Últimos segundiños. E última. Moi ben, xeonllos ao chan. E relaxamos atrás. O Edi, cando estábamos en cuadripedia, díxome que baixara o cu. Pero é que eu teño aí para atrás grande, eu baixo todo o que podo, pero chega un momento en que é autónomo, sube solo. Ahora imos a facer un exercicio que vos encanta, que xa sei que vos gusta moito, que é os famosos burpees. Que ben. Citas de Medo me verdad. das. Ese é o meu agasallo de Nadal para toda esta xentiña. Non podería vivir sin Así, o que imos a facer é, a ver, boca abaixo, colocamos as mans debaixo dos ombreiros, separamos o peito do chan e pegamos un chimpo e arriba, de acordo? Podemos pegar o salto ou non. Porque así non podemos quedar, non? Non, así... Boa, quitachesmo da boca. Ok. Que nos costa moito así? nos costa. Separo e bon, unha e outra, vale? E arriba. Que non, pois imos marcando o propio ritmo, de acordo? Veña, 30 segundinhos de traballo. Collemos aire abaixo e imos alá. Va. Eso é. Ua. Soltamos o aire arriba. Levamos os pés cerca das mans. Eso, ánimo, veña. Últimos segundiños. E última. Vai, xa quedamos abaixo. Ben, Non imos a fixen relaxar trampa. aquí uns segundinhos porque imos a repetir este exercicio. Os parples, non sei que nos inventou, debeu de quedar descansado. Isto é peor que apañar as patacas. Me cansa que se mata, o meu ritmo. Gustou o seu agasallo, que? Pois non moito, verdade, eh? Non. Xa me quedou claro que este home quere A meterse ver. nun traxe bonito en fin de ano. No Nadal hai moitos excesos, entonces hai que compensar un pouquiño, non? Que metemos Mira, na pois- boca hai que queimalo. Ya va, deixo de meter tantas cousas. Escoita, o traxe ben se pode coller unha talla máis, eu non teño problema. Moi ben, imos a retomar o exercicio e volvemos 30 segundiños de traballo, mans debaixo dos ombreiros, collemos aire, soltamos, veña, arriba. A poñer de moda Eso a é. Operación Nadal. Veña, aquí imos ir guapos en fin de ano. Vamos a caber no traxe. Sí, va. Eso que non ten... Quepa duda. No puedo más. Non me vas a rir, que se non non. Este programa dedicamos yo a morte de Noemi. Non podo rir. Joder. E última, veña. Me muero. Moi ben, quedamos abaixo. Ai, mi, hoxe estou pouco como unha castaña. A segunda ronda dixen
non podo, e que me daba a risa e non podía, e dixen, paro, escaqueome, respiro, e veume ben, Ben, imos a traballar ahora en cuadrupedia, imos a facer remo, vale? Collemos o haltere de man. E primeiro, imos a traballar 30 segundiños cun brazo, descansamos, e os 30 segundiños co outro, de acordo? Eddie, eu vou non collerte máis peso, vale? Así me gusta, Estrella, aí. Brava, Estrella. Vas a acabar o ano, vamos. Wow. Ultra motivada. Estou cas de 5, non sei se arrepentida xa. Ben, collemos, imos co brazo dereito, collemos aire, colocámonos ben, exhalo, levando o cóbado preto das costelas, vale? Eso é. 30 segundiños, traballamos a zona dorsal, a zona do lombo, os tríceps, ombreiro. Cada vez que subo o haltere, envigo cara dentro, vale? E última. Moi ben. Relaxa uns segundos atrás, quédanos o outro brazo, de acordo? Home, Estrella, lógicamente, tuvo que subir de peso porque xa vai mellorando, xa vai facendo as cousas sin axuda de nin pica, nin silla, nin nada. Xa vai, bueno, como unha de 20. Noteime con forza para facelo. A mellor acabo coa de 5 kilos, non che digo eu nada disso. Estamos, collemos aí uns segundiños. Como vamos, Noemi? Mírame, un tomate. No, Unha bola vermella de Nadal. Hasta está soando Eddie e nunca fai nada. Imagínate. Bueno. Veña, cambiamos de brazo. Ai, se sudeu tamén, E imos alá, collemos aire e exhalo. Temos que contar aí o Anxo porque trouxe ese bigote aquí hoxe. Por cambiar un pouco, senón sempre estar da mesma maneira aburre. Di que sí. Cambios de look, non? Efectivamente. E séntache ben, Moitas gracias. A ti o teu tamén. Grazas. Claro, andamos nos sempre Levo meses con el. A cambiar de peiteado, el non cambia nada. E última. Bueno, moi ben traballado. Como dixen antes, quedaba outro exercicio, pero como son boa persona, este vai ser o meu agasallo, vale? Imos a finalizar aquí a clase, porque traballamos moi ben, e imos a pasar ahora os estiramentos, vale? Imos a levar ahora o xeonllo cara adiante, o glúteo cara a chan, abrimos aí. Eu creo que é máis do karma que estás pensando. Bueno, non vos vou facer sentir moito, non vai ser co karma. Eu creo. Non, traballamos moi ben, intenso. Eu creo que verdad, xa non hai frío, agora parece que estamos, vamos, podemos ir a as portas do verán. Foi a clase máis intensa, eu creo, ata o momento, non? Eu tamén diría que foi así un poquinho máis, que máis ritmo tuvo. Cambiamos de perna. Abrimos aí. Bueno, gustou-vos a parte de ser intensa? Gustou. Sí. Sí, porque xa rematou, por iso digo. Ben despaciño, ímonos a colocar de pé. Estiramos brazos arriba, imos cara a un lado, aguantamos aí. Recordade, na casa podes estirar todo o que quirades, todos os músculos. Nos aquí imos co tempo bastante xustiño, cambiamos. Collemos aire no centro, soltamos, doblamos dentro da cintura. Deixamos caer o peso do corpo, xuntamos máis a un lado. Imos a outro. Eso é. Se nos poñen o termómetro agora, damos febre, Volvemos cara ao centro, flexionamos un poquinho os xeonllos. Moitísimas gracias por estar aí un día máis con nós. Moi bo traballo, xentiña. Gracias por acompañarnos cada mañán. Sempre fiéis aquí a Pulso Activo. Eu son Eddie, o vosso adestrador. E lembra, mantén o pulso activo. Moi ben. Sí, señor. Os vou sonar eu a ti. Que che deu hoxe, meu?